noite boa en Harlem. A porta dos camiños están izando grimpolas de soños. A porta do amencer están os homes cunha pedra de neve diante os ollos. No arrabaldo do mundo, alá, en Harlem, pasan ríos con albas e bandeiras. Nos arrabaldos dos soños, ríos de moitedumes e de estrelas. Agardan un albor que esperte a noite dos lonxanos avós feitos de tebras. Un albor de anduriñas pra libertad dos homes que non chega. O tamboril dos bosques repenica no sangue en contrapunto de latexos. O tamboril das chairas treme agora nas selvas de cemento. Todos xuntos na terra, baixo o ceo, xurde a 12 mañá e a noite morna. Todos xuntos no mundo, todos xuntos na mesma noite boa. A liberdade de Dios creva cadeas e acala o fosco canto dos escravos. A liberdade de todos, para todos, homes negros e brancos. Goethe. Aquel señor burgués condecorado usía o excelencia ben cebado, que ronca con prazer na noite longa e ten muller feliz de teta oblonga, con 2 fillos petixos deportistas, un pouco libertinos e puerguistas, idiotas pola nai, polo pai, grosos, pondo dentes de can que ventos osos, ponse a rosmar e morde. Eu prefiro a injusticia ao desoso. Cementerio de cidade. A soberbia dos poderosos chega aos cimenterios e trócase en mármores corintios e en bronces propietarios. Compre chantar no mundo esta pancarta: hai mortos de primeira e de segunda, e mortos que non teñen onde caírse mortos. O esquelete dun rico val por 3 esqueletes, dices homes xinxelos que cobran os sábados un xornal resuado de soños e esperanzas. Os mortos poderosos chegan ao cimenterio con boleto de palco e métense nunha furna de mármol separatista, pensando que as trompetas do xuicio final tocarán para eles en exclusiva unha fermosa diana froleada. Un día despoxarémolos disa terra ofensiva e faremos unha soia tumba igualitaria. Deitaremos no mar os mármores noxentos e os bronces orgullosos fundirémolos no lume. Os herdeiros dos soberbios mandaremoslle os osos dos seus devanceiros para que os coticen na bolsa, cos nitratos, cos ferros, co carbón e co cobre, e aí si poidan vivir como sempre de rendas. Prometeo encadeado. Perdeuse na cidade dos calabozos unha mañá de inverno sin paxaros, na cidade das cadeas e dos mortos en acios. Desta casa todos calaban, detrás de cada fiestra un rostro escuro, de tristes ollos axexando a rúa, sobre as almas espidas dos vencidos,
repenicaba xordamente a chuvia. Desta casa todos calaban, un longo muro devolvía as voces engurñadas de temor e espanto. Na cidade das cadeas unha maña de mortos pendurados. Desta casa todos calaban, viaxeiro, bon home, onde está o camiño? Bon home, eu non sei nada. Viaxeiro, vostede garda, onde está o camiño que leva o aire libre, a libertad do vento, as terras sin cercar, ao mar fermoso? Garda, eu non sei ese camiño, viaxeiro. Viaxeiro, e como pode ser? Un garda debe coñecer os camiños. Garda, señor, si coñeces os camiños, coida que ficaría aquí de garda? Bon home, eu non sei nada, eu non quero saber nada. Desta casa todos calaban.